facemos estas movilizacións coa lexitimidade dos moitos anos que levamos desde a CIGA, desde o sindicalismo nacionalista, exixindo a través de propostas, a través de iniciativas legislativas populares, que se poña a fin ao réxime do oligopolio das eléctricas, que por decisións dos gobernos, de todos os gobernos que ten habido no Estado español e en Galiza, hoxe as eléctricas disfrutan dunha regulación, dun marco regulatorio e tarifario ao servizo dos seus únicos e exclusivos intereses. E especialmente é lamentable e despreciable o papel do Partido Popular en Galiza e do Goberno de Feixóo, que favorecen sistemáticamente coas súas políticas os intereses das eléctricas, porque a enerxía non é un ben de consumo calquera, é un produto de primeira necesidade para poder termos unha vida digna. Esta estafa da luz ten lugar en Galiza cando nos atopamos diante dun novo proceso de colonización enerxética a través dos macro parques eólicos que ameazan as nosas aldeas, os nosos montes, o noso rural, pero tamén o noso mar. As grandes eléctricas están aproveitando a chamada transición para facer un negocio de novo en base a unha burbulla especulativa no sector enerxético, e fan o seu lavado verde sen ter previamente asumido os costes do que levan feito no noso país. E nos en Galiza precisamos unha verdadeira transición galega enerxética xusta, e de que a enerxía se poña a servizo do povo cunha xestión pública que poña fin a ese oligopolio das eléctricas. A longo dos anos foron sucesivas decisións políticas as que nos impuxeron ser unha colonia na que expolian os nosos recursos sin que podamos tirar proveito de ninguna maneira dos seus beneficios. E temos que denunciar hoxe, máis que nunca, ao Partido Popular de Galiza e ao PSOE de Galiza, que siguen sendo un renegado da terra que lle dá de comer, porque están sistemáticamente negándose a subir unha tarifa eléctrica galega.